Cándido Gómez, 2 partidos como adestrador do Ourense e 2 vitorias. Esta última de prestixio. O Cerceda era o líder e o equipo menos goleado do fútbol español. Recibira 12 goles en 27 partidos. Non só apañou 4. Un ciclón chamado Clube Deportivo Ourense tivo a culpa. Un equipo que medra en autoestima, que colleu vantaxe na primeira metade con este gol de Adrián Quintairos. E que na segunda superou unha e outra vez a mellor defensa da categoría. Martín, aos poucos segundos de entrar no partido, conseguiu facer o 2-0. Unha bonita manobra na área pequena. O Ourense estaba desbocado e no minuto 12 inicia a xogada Yebra. Toca Martín e Peloto marca a porta baleira. O 8º gol de Peloto no campeonato. Aínda quedaba un máis pro Ourense. Un Ourense o que lle saía todo. Incluso o seu lateral dereito estivo atinado á saída dun córner para meter a cabeza e subir o cuarto ao marcador. Josu fixo o 4-0. O Cerceda foi unha sombra de si mesmo, incapaz de aguantar o Ourense en defensa e de crear perigo en ataque. A mellor ocasión de todo o partido, ese centro chut de Noé. Así rematou un partido no que o Couto se reencontrou coa mellor versión do seu equipo. Un míster pois que non entende como un equipo como o Ourense pois pode estar 5 meses sin ganar fora da casa. Aí é que a cabeza non funciona nos xogadores. Entón hai que facerlle ver que este equipo ten que ganar fora da casa, ten que ganar moitos partidos. Entón que o único problema é a súa cabeza. Conxurámonos despois do partido de Ordes todos, sabíamos que teníamos que sacar isto adiante, o futuro do clube estaba pendendo dun fío e bueno, conxurámonos todos e creo que estamos polo bo camiño. Levamos 12 goles durante a temporada. Casi nos marcaron un tercio hoxe, por lo tanto é para reflexionar, para pensar e bueno, creo que é unha chamada de atención que cando un se relaja suelen pasar